O grupo folk Luar na Lubre presentou hoxe o seu novo traballo musical A Banda Sonora da Ribeira Sacra, unha produción na que colabora a Deputación de Ourense e que foi gravada o outono pasado no Mosteiro de San Pedro de Rocas, en Esgos, conxugando natureza, tradición e etnografía e incorporando por primeira vez nunha composición musical o idioma do afiador, o barallete. A banda sonora do patrimonio da humanidade, a banda sonora de todos os concellos das dúas provincias que conforman este espazo único que non se queda só no paisaxístico, no medioambiental, sino que, como podemos comprobar, e esa é unha máxima do traballo deste grupo que cumple 32 anos neste 2018, investiga, aproveita as testemunhas de personas, mesmo de plantas e da auga, non? Que con esas grabacións que nos sumerxen e fan unha aportación á cultura con letras mayúsculas. Na presentación do traballo discográfico tamén estiveron presentes o líder do grupo, Bieito Romero, o presidente da Coral de Ruada, Samuel Lago, e o músico Félix Castro. Na cita tamén se presentaron os concertos que ofrecerá o grupo no Teatro Principal de Ourense os vindeiros 2 e 3 de xuño. O traballo discográfico recolle tamén nas letras feitos e personaxes históricos, como Roma Santa, e de lenda, como os felos de Maceda e Esgos, de fonda tradición etnográfica no Entroido. O proxecto ten como obxectivo pôr en valor a través da música a riqueza histórica, etnográfica, natural e monumental da Ribeira Sacra ourensá.